A primavera e a vida ábrense camiño no noso día a día. O mundo énchese de luz e os cristiáns festexamos a Pascua de Resurrección. Nela celebramos que Xesús morreu e resucitou e que Deus ama o mundo, nos ama, cun amor sen límites, cun amor infinito. Comezamos o terceiro trimestre e na nosa campaña o seu símbolo é precisamente o mundo. Un mundo que agora se enche de vida e ledicia e que nos leva a gritar grazas. Grazas a Deus porque por amor ao mundo regalounos todo o creado. Porque por amor ao mundo mostrouse en Xesús de Nazaret en el, na súa morte e resurrección, amounos ata o extremo. Berramos grazas porque por amor ao mundo Deus nos regala unha vida distinta, nova, profunda, auténtica, chea de esperanza. E grazas polos agasallos que nos trae Xesús, que morre e resucita por amor ao mundo, a paz, o perdón, o amor e a vida como misión. Aproveitemos este mes para descubrir e celebrar todo o que Deus nos regalou.